As máquinas xa traballan na avenida de Vilariño. O Concello ten en marcha as obras para mellorar as beirarrúas, tanto dende o punto de vista estético como da accesibilidade. Aquí o que se vai a facer é demoler o que é o pavimento actual, estas losas de formigón antigas, e instalar unhas losas de hormigón coa mesma estética que as que hai hasta o entronque co Rúa Castro. O que se trate de uniformar, regularizar todo a imaxe de toda a avenida de Vilariño, e é unha obra que vamos a executar e que está pendente que durante o mes de marzo que finalice. Os traballos contan cun orzamento de 30.000 euros e realízanse con cargo ao Plan Concellos 2017 da Deputación de Pontevedra. En total actuarase nun treito de 280 metros de beirarrúas que estarán rematadas nun mes. E tamén un problema que nos comentaron os veciños, que era o problema da recollida de pluviais, que hai en algunhas zonas que se encharca cando chove moito, e tamén se van a crear e adotar unha serie de sumidoiros para mellorar esa situación. De feito, dende o Concello animan os veciños que aínda non o estean a aproveitar a oportunidade para conectarse á rede de saneamento municipal. Algúns deles temos constancia que non están conectados á rede de agua municipal, de abastecemento de agua municipal, e que se o consideran, sería o momento oportuno, porque lle sería moitísimo máis económico para non ter que despois pagar o que sería a rotura da acera, non? Tamén con cargo ao Plan Concellos 2017 o Concello actuará nas beirarrúas do entorno da igrexa parroquial de Santa Mariña Dozo. Neste caso, as losetas substituiránse por placas de pedra para encaixar a intervención na contorna.